Dende hai uns días, o comedor social de Cáritas en Vilagarcía goza dunhas renovadas instalacións que permiten facer máis levadeira a estadía das persoas en recursos que as empregan a cotío. Entre as actuacións, a máis demandada polos usuarios, traballadores e voluntarios do centro era a substitución das vellas esvaradías baldosas por un novo pavimento máis seguro. Que se puxo tanto aquí como se puxo na cociña tamén. Na cociña tiña varios, un subía, outro baixaba, había charcos de agua, bueno, quedou todo impoluto, perfecto, é antideslizante. Tamén se arranxaron por completo os baños do centro, se instalou nova iluminación de tipo LED e se repintaron todas as dependencias. En total, un investimento de algo máis de 23.000 euros con fondos procedentes en boa medida da Xunta. Neste exercicio, de feito, o Goberno galego destinou para a Cáritas Interparroquial de Vilagarcía un total de 83.000 euros, para o comedor e tamén para a Casa de Acollida de San Cibrán. Trasladarlle pois ese reconocemento e trasladar tamén o compromiso da Consellería de Política Social para seguir traballando, para seguir colaborando con esta institución e tamén con todas aquelas entidades sociais de Galicia que traballan pois para que as persoas que o peor están a pasar pois podan ter unha mellor calidade de vida. O director xeral aproveitou a xornada para visitar tamén o Centro Sociocomunitario de Vilaxoán, segundo os seus responsables, un espazo completamente dotado para uso e goce dos maiores da zona e tamén das xeracións máis novas. É un centro donde a maioría da xente que ven é xente maior, pero cada vez máis queremos acercar tamén este tipo de centros a que compartan coa xente máis xoven ese tipo de actividades. Para iso, o centro programa diversos cursos nos que a convivencia interxeracional é xa unha realidade.